A directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, visitou esta mañá no campamento xuvenil de Espiñeira, un grupo de rapaces que participan no programa Talentia, unha das actividades ofertadas dentro da campaña O teu mellor verán, que promove a Xunta de Galicia. Segundo explicou o director da actividade, o actor Rubén Ríos, a experiencia está a resultar do máis positiva para eles, xa que busca fomentar a súa creatividade artística. Traballando as competencias transversales a través da interpretación, do teatro, da música, e aquí temos mentes creativas, mentes diferentes, que o primeiro que temos que traballar con eles é o medo ao ridículo, que isto lles vai a valer para despois noutros ámbitos, aínda que non se adiquen á creatividade, pois poder trasladar esa mensaxe e ter máis claro o que queren ser. A directora xeral destacou tamén a iniciativa, coa que se ofrece unha alternativa de ocio diferente. Sí, o campamento Talentia forma parte da campaña de verán da Xunta deste ano 2024, que como sempre comento temos unha oferta de prazas récord, non? Máis de 11.500 prazas este ano, e nada, é un placer estar aquí con Rubén para que nos amose, non, todo o traballo que están facendo aquí no campamento de Talentia, en Boiro, e sobre todo pois, é un placer escoitar a todos os rapaces que nos den a súa opinión, un feedback, non? Que creo que é moi importante para seguir apostando no futuro por este tipo de actividades e por este tipo de iniciativas, que creo que é fundamental para os rapaces mozos e mozas de hoxe en día, para o seu, bueno, para a nivel emocional, sobre todo, non? Creo que é moi importante, como eles nos comentaban, e nada, dende a Xunta de Galicia estamos encantados de apoiar e de colaborar con Talentia. Hoxe os rapaces tiveron unha visita especial, a de mozos de Arousa, que compartiron cos participantes en Talentia a súa propia experiencia. Tamén colaboran coa proposta os actores Cristian Escuredo, Estíbaliz Veiga e Benedita Sánchez.